non cabe acomodarse á injustiza. A loita contra ela ten que desenvolverse día a día de xeito constante, coa mesma enerxía que a primeira vez, co mesmo desexo de que cada paso sirva para erradicala definitivamente. Por iso, cada 25 de novembro, cando conmemoramos o Día Internacional da Eliminación da Violencia contra a Muller, temos que facelo dende esa vontade de non conformarse, porque non se trata de anotar unha data na axenda, senón de traballar para borrar unha lacra da realidade. Por iso, hoxe e o resto dos días do ano, temos que ser conscientes de que a violencia que sofren as mulleres e nenas polo mero feito de selo sigue sendo un problema estrutural que atravesa fronteiras e culturas. Unha violencia transversal que transcende calquera variante sociolóxica de idade, situación económica, estudos ou lugar de residencia. Dende o ano 2003, 1.285 mulleres perderon a vida en España por este motivo, 72 delas en Galicia, 10 na nosa provincia de Lugo. A esta traxedia debemos sumar as innumerables violencias cotiás que permanecen moitas veces invisibles e silenciadas. A violencia económica, que priva as mulleres da súa independencia, a violencia vicaria, onde os fillos e fillas son utilizados como instrumentos de sufrimento, a violencia digital, que se manifesta en ameazas, acoso e chantaxe na contorna virtual, e a trata de mulleres e nenas con fins de explotación sexual, unha das formas máis cruéis de escravitude contemporánea. Dende a Deputación de Lugo queremos reafirmar o noso compromiso coa loita pola igualdade e coa erradicación da violencia contra as mulleres, unha tarefa que corresponde a toda a sociedade como parte dun esforzo colectivo para transformar as estruturas que perpetúan o machismo e a desigualdade. Unha tarefa na que os concellos pequenos de ámbito rural precisan toda a cooperación posible do resto das administracións do Estado, porque se é certo que a violencia contra as mulleres é transversal, a resposta á mesma tense que adaptar á especificidade do medio no que se desenvolve. E a situación das mulleres no rural, con menos acceso aos servicios públicos, con maior peso das estruturas tradicionais, con menos centros de información ou postos das forzas e corpos da seguridade, incrementa os factores de risco. No conxunto do mundo, as forzas contrarias á democracia actúan sempre recortando os dereitos das mulleres. Por iso, este ano celebramos un avance crucial no ámbito europeo, a Directiva 2024/1385 do Parlamento Europeo e do Consello, do 14 de maio de 2024, sobre a loita contra a violencia contra as mulleres e a violencia doméstica. É unha norma que marca un fito na protección dos dereitos das mulleres, establecendo medidas para combater a violencia de xénero e garantir o acceso á xusticia e a protección das vítimas. Obriga aos Estados membros a adoptar medidas que fortalezan os servicios de apoio, aseguren unha adecuada resposta penal mediante a tipificación de novos delitos, como, por exemplo, o ciberacoso, e que promovan a cooperación transfronteiriza, garantindo que ningunha muller quede desprotexida polas fronteiras internacionais. Por este motivo, instamos ao Goberno de España a proceder canto antes á transposición desta directiva ao ordenamento xurídico e normativo nacional, co fin de garantir que as vítimas de violencia de xénero reciban toda a atención e protección necesarias de acordo cos estándares europeos. Así mesmo, instamos a todas as administracións competentes a redobrar esforzos na formación continua dos profesionais que interveñen na atención ás vítimas, co fin de garantir unha resposta especializada e de calidade que cubra todas as súas necesidades desde un enfoque integral e multidisciplinar que garanta que reciben non só xusticia e atención, senón o alento que a sociedade lles debe, porque xa é tempo de que a vergoña caia sobre quen exerce a violencia e non sobre quen a sufre.